Maribolleras Precarias xurde no ano 2004 con inquietude claramente queer. Estamos un pouco ao marxen do que é o movimento LGTB e o que implica as súas relacións coas institucións, etc. Hai dúas cousas que unen as nosas accións, que son a reivindicación política conjuntamente co lúdico. Nunca esquecemos nin unha cousa nin a outra, porque creemos que é a única maneira de que, creemos que é a maneira de levar adiante as nosas reivindicacións. Pensamos que é moi importante manter o 28 de xuña como un día de luita, como un día de reivindicación, e non só como un día lúdico, non? A liña de actuación que levamos é moi social, é moi de sair á rúa, é moi de facer festa no bar ou na praza ou en calquera sitio, e todas as nosas festas teñen uns signos moi claros que se poden identificar dende calquer punto, non? Que quere decir queer? Pois quere decir que as nosas loitas van máis allá do movimento LGTB. Non só defendemos os dereitos dos gays e lesbianas e denunciamos a homofobia, senón que tamén buscamos temos outras implicacións sociais e políticas, non? Estamos pola loita da gente migrante que ven, estamos tamén contra a precariedade, loitamos con outros colectivos ao noso lado, non? Curramos con eles durante todos os anos. As nosas loitas van unidas a todo o que nos rodea, desde a precariedade económica, a inmigración, aos dereitos da muller, ecoloxismo, é dicir, vai unido a todo. O lema deste ano da convocatoria de Maribolleras Precarias é a Igrexa mata, apostata. O que queremos, dicer ante todo, non queremos ir en contra da liberdade religiosa, non pretende ser un ataque á xente que é católica ou crente, non? Pero si consideramos que está habendo desde hai xa algún tempo, non? Pois unha ofensiva moi importante tanto da Conferencia Episcopal como de todos os medios dos que dispoñen, non? Para tratar de impoñer esa moral que les defenden católica ao resto da sociedade, ao conxunto da sociedade, non? Entón, por aí nos non pasamos. A manifestación este ano sae desde o campo de Marte ás 8 da tarde e vai percorrer casi toda a cidade polo centro, e cada certo espacio faremos unha acción sorpresa. Para nós é moi importante acción na rúa, non? Poder levar a cabo durante o ano diferentes accións. Así, por exemplo, ocupamos o mástil da Coraza de Orzán, onde iban a poñer unha bandeira española, pusimos unha bandeira gay, non? Pero durante estes anos hemos feito moitas, desde pedir o voto nulo en unhas eleccións municipais ata, non sei, unha festa por a loita da psiquiatrización da transexualidade, non? Igual que outros anos temos feito algunha performance na igrexa de San Jorge, ou igual no casino, que é onde está a xente máis reacia e reaccionaria en contra das nosas opcións sexuais. Igual que outros anos fixemos unha besada masiva, este ano tamén faremos algunha outra cousa, non? A moral da Iglesia Católica é unha moral que nos ataca a nós directamente como maricas e como bolleras e como trans, e que siguen de alguma maneira negando a nosa existencia, siguen tratándonos como enfermos, siguen discriminándonos, siguen ensinando a odiarnos, non? Unha das principales cousas que polas que loitamos é pola visibilidade, e polo menos na zona onde nos vivimos e traballamos, que é por la zona de Atocha, Monte Alto, prácticamente nas nosas casas casi non vemos reaccións homófobas. Evidentemente que as hai, pero quizás soen darse en zonas donde quizás os gais non teñen unha cobertura de certa xente. Consideramos que a Igrexa mata, non? Dicer, ao mellor non mata directamente, pero sí coas seus postulados, non? Dicer, con toda a ideoloxía que están levando adiante, por exemplo, con respecto á sexualidade, non? Con respecto a negarse sistemáticamente a utilización do preservativo, non? A insistir nas campañas pro fidelidade, cando en África hai 23 millóns de seropositivos contaxiados que non teñen acceso aos tratamentos, non? A partir do 2005 formamos parte da Red polo Descontrol de Xénero Sexual, que é o nome da antigua Red contra a Homofobia, non? Entón aí conocimos a outros grupos do Estado, como Guerrilla Traboloca, que é un grupo de trans, ou
ao colectivo gay de Barcelona, ou a grupos internacionales de Lisboa, como Pantera Rosas, ou Pantera Rosas en París tamén. Viron os maribingos, non? Que se fixeron demasiado coñecidos para o noso gusto, non? Era un medio de financiación moi creativo, un medio de financiación onde a xente o pasaba ben, se lle daba o noso contido como sempre, pero que foi crecendo e claro, agora estamos un pouco cansados dos bingos. Entón o que facemos é un chamamento á apostasía masiva, non? Dicer, a que a xente apostate, a que a xente se dé de baixa da Igrexa Católica, porque é a única maneira que, bueno, de alguma maneira que se nos recoñeza oficialmente que deixamos de pertencer a esa Igrexa, non? Entón, toda a xente que foi bautizada, o que lle pedimos é que se dé de baixa, que se borre da Igrexa, como unha medida de presión para que este clube de alguma maneira deixe de recibir o financiamento que ten por parte do Estado, non? Temos un blog no que aparecen cando facemos unha festa ou cando facemos unha acción, aparecen aí as fotos, os vídeos, non, colgados. A dirección do blog é maribolleras.blog.com. Tamén temos un canal en el YouTube onde tamén colgamos todos os vídeos. A manifestación do sábado está xa respaldada por máis de 30 colectivos de toda Galiza, por centros sociais, por grupos feministas como Marcha Mundial de Mulleres, Mulleres Nacionalistas Galegas, Asamblea de Mulleres de Vigo, Lerchas de Ourense, Mulleres Transgredindo de Compostela, a Casa Encantada, o Grupo Caleidoscopio de Vigo, a Unión Libertaria de Ferrol. Hai un montón de colectivos que van a estar presentes e que de alguma maneira lle van a dar un carácter moi importante a esta movilización, porque é a única movilización do 28 de xuño na Galiza que é unha movilización que parte dos propios movimentos sociais, non? Con respecto á poboación, evidentemente, que as cousas avanzan. Non avanzan aos pasos que deberían, pero, bueno, algo, evidentemente, sí. Cousas como lei de matrimonio e todo eso, pois claro que son un avance. O que pasa é, claro, nós non estamos por unha lei de matrimonio, estamos por suprimir as leyes que nos discriminan. Nos parece moi importante todo o que fagan as institucións, pero consideramos que o peso de todo o que se faga ese día debe recaer nos movimentos sociais, non? E facemos tamén un chamamento a todos os colectivos de gays e lésbicas da Galiza a que manteñan unha autonomía non só frente ao mercado, sino tamén frente ás institucións. É dicer, que está moi ben que haxa colaboracións, pero que o peso das movilizacións e de todo o que se fai debe recaer nos colectivos, non? E debe partir dos colectivos, é dicir, debemos ter un mínimo de autonomía política nese sentido. Este sábado, a partir das 8 no Campo de Marte, habrá unha manifestación total e absoluta en contra da Igrexa, que van a vir os bispos, as monsas, os curas e todas as coruñesas de toda a vida que queren moito a Iglesia. Despois faremos a festa ao finalizar a Mani no Campo da Leña hasta as 2 ou 3 da mañán, con DJs, performance, teatro. Estará Isabel Risco, estará tamén Sofía de Labañou e moitísima xente. Acudide.